aquí detrás de cambiando para... Empezo? Vale. Bueno, bons días a todos. A sesión de hoxe vais sabedes sobre estatus epiléptico e... non me pasa... Non me funciona o... Ah, espera, que habrá que encender de novo. Non. Bueno, perdón. Este é un pouco o índice que vamos a seguir. Vamos a empezar pola definición, logo un pouco de epidemioloxía e fisiopatoloxía, logo diagnóstico sobre todo o tratamento, que son os dos pilares fundamentales, e logo un poquinho falar do pronóstico e unhas breves conclusións. Como sabedes, a definición de estatus sofreu bastantes cambios ao largo da historia. Inicialmente, o concepto iniciou no Calmey, no ano 1824, describeno como unhas crisis epilépticas que eran prolongadas no tempo ou unha sucesión de crisis no que non había recuperación do nivel de consciencia, pero si é verdad que nese momento non se fixo referencia a ningún tempo en concreto. E de feito, a definición non sofreu casi ningún cambio hasta finales do siglo XX, que foi no 1981, cando a ILAE, que é a Liga Internacional contra a Epilepsia, pois describeu xa como unhas crisis, igual, a mesma definición, unhas crisis, pero cunha condición duradeira. Se ben é verdad que non puxeron ningún tempo en concreto. Logo, no 1990, uns pouquiños anos despois, veuse en modelos experimentais que a partir dos 30 minutos de crisis se podía producir dano neuronal irreversible. Entón, suxireuse que ese tempo, esa condición duradeira, fosen máis de 30 minutos. Pero xa nos anos 2000, que se veu que as crisis que duraban máis de 5 minutos eran moi complicado que cedesen de maneira espontánea, que había que poñer tratamento, entón fíxose hincapé en que a definición dixese que eran unhas crisis de máis de 5 minutos para facer hincapé no tratamento o máis rápido posible. E xa foi no ano 2015 que a definición actual na que a ILAE describe o estatus como unha condición resultante do fracaso dos mecanismos responsables da terminación das crisis ou dun fracaso tamén de iniciación de mecanismos que a prolongan anormalmente. Fan un especial hincapé en que esta condición pode ter consecuencias a largo prazo, producindo morte ou lesión neuronal. Esta definición, que é conceptual, básase en dous tempos operativos, que son T1 e T2. T1 é o tempo no que a convulsión debe considerarse anormalmente prolongada e que non vai ceder de maneira espontánea e marca o inicio do tratamento. E T2 é o tempo a partir do cal pode haber consecuencias a largo prazo como daño neuronal irreversible. Estes dous tempos operativos son distintos para cada tipo de estatus, vale? Poñendo un pouco, facendo hincapé, basicamente vai ser os dous tipos que vai a falar durante o resto da sesión. No caso do estatus epiléptico convulsivo xeneralizado, T1 sería de 5 minutos e T2 de 30. E no caso do non convulsivo, con coma, non está tan claro. De feito, non hai evidencia suficiente como para poñer un tempo exacto. Dice que T1 estaría alrededor dos 10 minutos e T2 entre 30 e 60 minutos, pero non hai evidencia suficiente que avale estes tempos operativos. Desde logo, o que sabemos todos é que é unha afectación neurolóxica grave que ten unha elevada mortalidade. De feito, a duración das crisis relacionase directamente co pronóstico, entón isto fai esencial o tratamento o máis rápido posible. A ILAE clasifica o estatus epiléptico en 4 eixos. Fai unha clasificación seguindo 4 eixos que son semioloxía, etioloxía, o patrón electrocefalográfico e a idade. Propón esta estructura para intentar axudar no futuro tratamento e un pouco pronóstico dos pacientes. Vamos ir vendo un poquinho eixo por eixo. O eixo 1 é a semioloxía, refírese á presentación clínica do estatus epiléptico e basicamente o eixo central da clasificación. Os dous factores taxonómicos deste eixo son a presencia ou ausencia de síntomas motores e o nivel de alteración, o grado de afectación do nivel de consciencia. Según isto podemos clasificar, vedes aquí nestas tablas,
clasificamos o estatus con síntomas motores prominentes e sin síntomas motores prominentes, vale? Dentro dos síntomas motores prominentes con afectación do nivel de consciencia, pois estaría o estatus convulsivo, que é o máis frecuente, o tónico clónico, e dentro dos sin síntomas prominentes ou con síntomas moi sutiles, con afectación do nivel de consciencia, pois estaría o non convulsivo con coma, que tamén se pode chamar sutil. Vale. Entón, centrarnos un pouco no estatus con síntomas motores prominentes. Fago aquí referencia aos dous máis frecuentes, vale? Porque vedes que era unha clasificación bastante larga, vedes aquí que hai bastantes casos, bastantes tipos, pero vamos a centrarnos nos dous máis frecuentes, sobre todo o xeneralizado, tamén é o que máis vemos nós, non? Entón, o convulsivo xeneralizado pois, son as crisis tónico-clónicas continuas ou varias crisis en recuperación do nivel de consciencia, non? A definición que xa vimos. Obviamente, isto é unha emerxencia médica e hai que iniciar o tratamento o antes posible. No caso de que o normal é que as crisis epilépticas tras 30-60 minutos, o que son as crisis tónico-clónicas, cedan, xa sea por resposta ao tratamento, porque ceden por sí mismas, ou porque se non hai recuperación do nivel de consciencia, que é o que se debería ver en caso de que as crisis estén resoltas, pois é unha evolución ao que chamamos o estatus non convulsivo, non? Entón, isto fai que se temos un paciente que tuvo un estatus generalizado sin recuperación do nivel de consciencia tras 20-30 minutos de haber cedido as crisis, isto que fai que teñamos que facer un electroencefalograma para descartar que estemos hasta un estatus non convulsivo. Vale, son moi importantes. E logo aquí, pois puxen o estatus mioclónico, que é moito menos frecuente, está frecuentemente asociado a encefalopatías agudas graves, como os toxicometabólicos ou as hipoxicoisquémicas. É unha entidade de bastante mal pronóstico, porque ademais de que ten moi mala resposta ao tratamento, mal pronóstico xa poño aí, salvo que parta dunha epilepsia mioclónica xuvenil, pero no resto dos casos é de mal pronóstico. E logo, se nos vamos a outra parte da clasificación, que son os síntomas motores prominentes, temos, tamén por ser máis frecuente, máis común para nós, o estatus non convulsivo con coma. Isto, basicamente, é unha alteración do nivel de consciencia que pode ser continuo ou fluctuante e a veces está asociado a outros síntomas que non son motores, como pode ser mutismo, automatismos ou alteracións do comportamento. Como vedes, é algo moi sutil que a veces, de feito, na maior parte das veces nos pasa desapercibido. Entón, por isto é tan importante sospeitalo e facer un electroencefalograma para descartar ou confirmar as crisis. Mal pronóstico tamén, vale? Sobre todo porque falamos, porque basicamente está debido a un retraso no diagnóstico, porque hai que ter unha elevada sospeita clínica e como pasa desapercibido, a veces tardamos un pouco en darnos conta, non? Si é verdad que nos últimos anos se ve un aumento de incidencia, hasta no 10 ou alrededor do 10 ou 15% dos pacientes que teñen un baixo nivel de consciencia están nunha situación de estatus non convulsivo e alrededor do 48% dos pacientes que veñen dun convulsivo xeneralizado van a desarrollar un non convulsivo, vale? Entón, vedes que hai unha incidencia importante e terlo desde logo en conta. Logo, o segundo eixe da clasificación da ILAE sería a etioloxía. Según a etioloxía, vai a clasificalo en coñecido ou sintomático ou descoñecido, vale? Dentro dos coñecidos ou sintomáticos están os causados por unha enfermedade coñecida, xa sea estructural, metabólica, inflamatoria, infecciosa ou tóxica, vale? E logo, unha subdivisión dentro desto sería en relación co tempo, non? E podemos clasificalas en agudas, como sería un ictus, unha intoxicación, en remotas, despois dun traumatismo, despois dunha encefalitis, e logo progresivas, que serían no caso das neoplasias cerebrales ou nas enfermedades neurodegenerativas, vale? E logo, aquí cortouseme, perdón, nada, disculpade. En función, hai moitísimas causas de estatus. De feito, iba a poñer unha tabla, pero era tan inmensa que ni sequera me collía na diapositiva. Entón, puxen aquí as causas máis frecuentes según a idade, vale? Nos nenos, como sabedes, as causas máis frecuentes son as convulsións febriles. Nos adultos con epilepsia previa, son a detección de niveles infraterapéuticos de fármacos antipilépticos, xa sea por infradosificación, o sea, por un cambio de tratamento, por incumprimento terapéutico. E nos adultos non epilépticos, a causa máis frecuente son estructurais ou toxicometabólicas, vale?
hasta un 10 ou 30% dos casos é de causa descoñecida, sobre todo nos pacientes epilépticos previos. Condiciona un peor pronóstico, porque unha das cousas que condiciona o pronóstico é a etiología, se non a conocemos, pois peor. Estes son os outros tres eixos que a verdad non me quero meter moito, porque o 3 é o do patrón encefalográfico, como vedes é un pouco rollo, pero bueno, que sepades que non hai evidencia actual para definir uns patróns que sean 100% característicos do estatus, e sobre todo do estatus non convulsivo, pero sí que clasifican os patróns según a localización, o patrón, a morfología, a modulación e a resposta que teñen a intervención, que normalmente a administración dun fármaco, vale? E logo o cuarto eixo é a idade, que vai desde neonatal, dos 0 a 30 días, hasta senectude, que a verdade que clasifican como maiores de 60 anos, que me parece moito dicir senectude, pero bueno, está así clasificado. E aquí puxen outras definicións, que son o caso do estatus refractario e superrefractario. O refractario é aquel no que as crisis permanecen, tanto clínicas ou electroencefalográficas, permanecen a pesar de haber administrado unha benzodiazepina e un outro fármaco anticonvulsivante que non sea sedante, vale? Aquí é necesario, que vamos a ver despois no tratamento, pero é necesario xa iniciar fármacos anestésicos. Perdón, E logo estaría o estatus superrefractario, que é que xa habendo iniciado os fármacos anestésicos, as crisis persisten a pesar deso, ou no descenso dos fármacos anestésicos volven a recurrir estas crisis. Bueno, como xa supoñedes, isto ten unha elevada morbimortalidade. Vale, para falar así un pouco rápido da epidemioloxía, que tampouco me quero meter moito, a incidencia do estatus é entre 10 e 40 casos por cada 100.000 habitantes ano, e sigue unha distribución en forma de U, de forma que é máis frecuente nos extremos da vida, en nenos e en xa senectude, como dicíamos antes. Hasta un 10% dos pacientes epilépticos van a presentar un ou máis episodios de estatus. Bastante elevada esta cifra, non sei que vos parece a vos. O que falábamos antes tamén, entre o 10 e 15% dos pacientes que estemos ingresados na UCI con baixo nivel de consciencia, que non sabemos a causa, non é unha causa clara, van estar presentando sobre todo un estatus non convulsivo. Vale. A incidencia do refractario é alrededor dun 40%, bastante elevado tamén, e do superrefractario entre o 10 e o 15%. E como vedes, unha elevada mortalidade, vale? Entre o 10 e o 30% depende basicamente da idade, da etioloxía, da presentación clínica e sobre todo un pouco da duración das crisis. E a mortalidade pode chegar hasta o 40 ou 50% nos casos do estatus superrefractario. Bueno, un pouco a fisiopatología, tampouco me quero meter moito porque é un pouco rollo, pero como dixemos antes, o estatus é unha condición que é resultante do fracaso dos mecanismos responsables de terminación das crisis ou de iniciación de mecanismos que as prolongan, non? Ou un desequilibrio entre estas dúas. Por un lado, prodúcese unha disminución da inhibición GABAérgica, como sabedes, o GABA é o principal neurotransmisor inhibidor, entón, no caso do estatus, prodúcese é inhibidor a través dos receptores GABA-A. Entón, no estatus, estes receptores internalízanse e, ademais, son menos sensibles aos agonistas como son as benzodiazepinas. Isto fai que, ademais, que non se responda ao tratamento que é a elección, que son as benzodiazepinas. Vale. E, por outro lado, a parte da disminución da inhibición, produce un exceso de excitación glutamatérxica, que é outro neurotransmisor que é excitador, non? A través dos receptores NMDA. Produce unha entrada masiva de calcio e sodio na célula, e isto aumenta a excitabilidade neuronal, facendo que as crisis se prolonguen no tempo, non? Tamén se produce un desbalance iónico que a través pola entrada excesiva de calcio na célula, que isto fai a que se activen as enzimas proteolíticas e dá lugar á morte neuronal por esta toxicidade. Vale. E ademais, por último, producese inflamación pola activación da microglía, que a microglía libera citocinas proinflamatorias e sigue aumentando a excitabilidade na duración no tempo. Un breve resumen da fisiopatología, tampouco me quería meter moito. E logo, todo isto, como sabedes, ten consecuencias tanto a nivel neurolóxico como a nivel sistémico. Vale. Non se ve moi ben. Pero, o resumen é que a nivel neurolóxico, o que se perde é a autorregulación cerebral, non? Que
Cando hai as crisis, pois aumenta a demanda metabólica, temos os mecanismos regulatorios que intentan suplir esta alta demanda, pero cando as crisis se prolongan no tempo, estamos en situación de estatus, pois esta demanda non se pode suplir, non? E o fluxo sanguíneo cerebral pois pasa a depender directamente da presión arterial media. Con isto que facemos? Pois que disminúe a presión tisular de oxígeno, aumenta o lactato, aumenta a vasodilatación cerebral e aumenta a presión intracraneal, vale? Todo isto que produce? Pois dano e morte neuronal, sobre todo nas áreas máis sensibles, que son as que vedes aí, que son o hipocampo, a amígdala, o núcleo talámico medial e o neocórtex, entre outros, pero estas son as que máis afectadas se ven. E logo, a nivel sistémico, pois pode producir dano a varios niveles, tanto a nivel cardiovascular, pode producir miocardiopatía de estrés, arritmias ou alteracións da conducción auriculoventricular, a nivel respiratorio, neumonía, tromboembolismo pulmonar ou edema pulmonar neurogénico, e a nivel neuromuscular, pois miopatía, neuropatía do enfermo crítico ou radiomiolisis, vale, polas convulsións prolongadas. Diagnóstico fundamentalmente clínico, vale, hai que ter unha elevada, bueno, no caso do convulsivo non hai que ter sospeita, non fai falta ningún outro diagnóstico, non? Pero, como falamos antes, emerxencia médica, non se debe retrasar o inicio do tratamento para a realización de probas. Entón, nos iniciamos o tratamento, mentre se inicia o tratamento é cando empezamos a facer unhas probas básicas encamiñadas a descartar sobre todo a posible causa ou orientarnos cal pode ser a causa, porque como vistedes era unha dos principais tamén determinantes do pronóstico. Entón, vamos a facer unha anamnesis e unha exploración física dirigidas pois a isto, a valoración da posible causa. Vamos a sacar unha analítica, vamos a sacar un hemograma, unha bioquímica con función renal e hepática, ións, CK e glucemia, sobre todo para descartar causas reversibles de estatus, como serían as alteracións electrolíticas ou a hipoglucemia. E logo xa nos plantearíamos outras probas en función de por onde vayamos sospeitando que é a causa. En caso de que pensemos que sea unha causa infecciosa, pois habrá que facer unha punción lumbar, un análisis de orina en caso de que sospeitemos que sea causa tóxica, ou niveles de fármacos antiepilepticos en caso de que sepamos que son pacientes epilépticos con tratamento. Vale, e logo o resto, bueno, en canto ás probas de imaxe, o TAC craneal está indicado en todos os pacientes cando as crisis están controladas, obviamente, salvo que haxa unha sospeita ou que sepamos claramente cal foi o desencadenante do episodio. A resonancia cerebral estaría indicada máis para determinación de algunhas causas como encefalitis, cando podemos sospeitar unha encefalitis porque é superior ao TAC. Logo, pois, hai estudios de perfusión ou metabolismo en casos de que os electrocefalogramas pois, non sean concluíntes. Vale. E o diagnóstico, o sea, o primordial é o electrocefalograma, como ben sabedes. Vale. Por exemplo, no caso do estatus convulsivo non é imprescindible, porque xa estamos vendo, estamos intuindo cal é o que está pasando, pero sí que é primordial en certas circunstancias, vale? Que son estas que vedes aquí. Cando sospeitamos un estatus non convulsivo, en caso de que sea de inicio ou nun paciente con alto riesgo de estatus non convulsivo, que, como vedes, son estes de aquí, pois son pacientes que tuveron traumatismos con contusións ou hematomas corticales voluminosos, un TC con Glasgow menor a 8, enfermedade cerebrovascular, pois unha hemorragia subaracnoidea ou intraparenquimatosa con alteración do nivel de consciencia, un ictus isquémico tamén con alteración do nivel de consciencia, coma tras unha parada cardiorrespiratoria, ou as encefalitis xa sean infecciosas ou non infecciosas en situación de coma tamén. Todos estes son factores de riesgo de estatus non epiléptico ou non convulsivo, perdón, e habría que facer un electroencefalograma de forma primordial. Tamén, tras un estatus convulsivo generalizado, porque o que falábamos antes, non? Se hai cese das crisis, pero non hai recuperación do nivel de consciencia, temos que sospeitar que estamos ante un non convulsivo e habría que confirmarlo mediante un electroencefalograma. E logo, pois, para a monitorización do tratamento nos estatus refractarios e superrefractarios, e a veces pois, é necesario para distinguir entre eventos convulsivos, o sea, epilépticos ou non epilépticos. Vale. Entón, ora viranos a pregunta da duración canto tempo é necesario facer o rexistro encefalográfico. Vale. Hai que saber que un electroencefalograma de duración típica, que entre 30 e 60 minutos, só detecta entre o 45 e o 58% dos casos de estatus non convulsivo. Para poder diagnosticar entre o 80 e o 95% dos casos de non convulsivo, é necesario facer registros polo menos de 24 horas. Vale. Entón, por isto, o que se suele recomendar, isto basado en opinión de expertos, vale,
O que se suele recomendar é facer registro continuo polo menos de 24 horas para detectar o non convulsivo. Se non é posible, como aquí que non é posible, pois habría que facer electrocefalogramas intermitentes seriados hasta a resolución do status. Vale, a pesar desto, de que esta sea a recomendación actual, hai xa estudios que din que non hai diferencias en canto a mortalidade de 6 meses con respecto a facer electrocefalograma continuo e intermitente seriado, vale? Este estudio daqui, vale? Entón, que facemos? Pois, bueno, xa nos sitios nos que xa non haxa posibilidade de continuo, pois xa non hai máis que pensar, pero os sitios nos que hai, pois podenos axudar este score que estima o riesgo de crisis eléctrica, especialmente non convulsivas, en pacientes que estén hospitalizados, vale? Podenos axudar un pouquiño a decidir se necesitamos monitorización continua ou nos vale con intermitente. Bueno, logo o diagnóstico diferencial, que sabedes tamén, isto é unha parte, pero que obviamente é moi amplio, tampouco me quero meter moito porque é un pouco extenso isto, pero bueno, como vedes hai que facer diagnóstico diferencial con outros trastornos neurolóxicos, falámoslo antes, encefalopatías infecciosas ou autoinmunes, nas que tamén hai baixo nivel de consciencia, incluso pode haber movimentos anormais, pero que, bueno, obviamente hai que facer o electrocefalograma e con eso podemos facer o diagnóstico diferencial. Logo, pois, trastornos do movimento, que xa iríamos máis a diferencialo do status motor focal, porque aquí non habría alteración do nivel de consciencia, e logo, pois, accidentes cerebrovasculares, hemorraxias subaracnoideas, pois igual, non? Deterioro do nivel de consciencia, e a veces pode haber tamén movimentos anormales. Hai que diferenciarlo tamén dos trastornos metabólicos como as tóxicos metabólicas, igual que as autoinmunes, vale? A alteración do nivel de consciencia, pode haber movimentos tónicos xeneralizados, pero obviamente no electrocefalograma vai saber que non hai descargas. Alteracións electrolíticas tamén, a hipoglucemia tamén as hai que descartar, sobre todo hiponatremia, hipocalcemia, hipomagnesemia. Tamén hai que diferenciálo das encefalopatías hepáticas ou urémicas, que pode haber alteración do nivel de consciencia, asterixis, non? Entón, tampouco se verían as descargas no electrocefalograma. Bueno, situacións de hipoxia, hipercapnia, intoxicación por fármacos e tóxicos, como antidepresivos tricíclicos, cocaína, anfetaminas, etc. Síndromes de abstinencia a benzodiazepinas ou alcohol, e logo trastornos psiquiátricos, que era o que falábamos antes, pois trastornos funcionais, vale? Que isto claramente, bueno, pois poden facer calquer tipo de movimento anormal, e que normalmente suélese con unha inspección minuciosa suélese diferenciar, pero a veces é necesario facer el electrocefalograma incluso de maneira continua para ter un diagnóstico claro, vale? E vamos agora co tratamento, que é o principal, o manejo principal do status, non? O principal objetivo que temos co tratamento, pois é que cesen as crisis de forma emerxente o antes posible, vale? Porque isto que se veu é que se asocia cun maior control das crisis, con unha menor probabilidade a desarrollar status refractario e, obviamente, un mellor pronóstico final. Como en todos os pacientes, medidas generales, ABC, vale, hai que facer unha avaliación e un manexo simultáneo da vía aérea, ventilación e circulación, e mentras estamos administrando xa fármacos para intentar suprimir a actividade eléctrica, vale? En canto ao tratamento farmacolóxico, vale? O tratamento farmacolóxico tradicionalmente está estratificado en 3 pasos, vale? Vamos ir vendo un poquinho paso por paso. Aquí están todos recollidos, pero hai algo aquí, bueno, desarrollar un poquinho cada un. Primeiro paso, menos de 5 minutos, fase precoz. O tratamento que obviamente está basado por non sei cantos estudios de elección son as benzodiazepinas, vale? Midazolam, vételo aquí, midazolam, lorazepam ou clonazepam, son as tres mellores opcións, vale? De preferencia intravenosas, como sabedes aquí o lorazepam non o temos intravenoso, entón non usamos. Hai estudios, este que poño aquí, vale, que non recomendan o diazepam de elección se temos as outras alternativas, vale? Porque se veu que hai maior incidencia de recurrencia do status pola súa farmacocinética, vale? Entón recoméndase principalmente as outras 3 opcións. En caso de que non o teñamos, pois habría que usarlo, o diazepam, pero se o podemos evitar, mellor, vale? E que as benzodiazepinas vamos a alcanzar un control das crisis entre o 65 e 70% dos pacientes, vale? En caso de que non conseguemos neste período de tempo o control cas benzodiazepinas, estamos ante un status establecido, vale? Estamos no segundo paso entre os 5
entre os primeiros 5 e 20 minutos. En este momento hai que engadir un fármaco antiepiléptico no sedante, vale, co fin de controlar as crisis e evitar unha recurrencia precoz. Hai estudios, e este daqui tamén, que fan comparables estes tres fármacos, que son o levetiracetam, o ácido valproico e a fenitoína, vale? Ningún ten maior evidencia que os outros, os tres son igual de eficaces, pero sabedes que o ácido valproico e a fenitoína pois teñen unhas interaccións farmacocinéticas que fan un poquinho máis complejos para usar. Como alternativas temos a lacosamida ou brivaracetam, pero si ben é verdad que non hai tantos estudios que avalen o seu uso como os tres anteriores, vale? Se neste punto que estamos, xa vimos antes, ca benzodiazepina e cun FAE non sedante non controlamos o episodio de estatus, estamos ante un estatus refractario, vale? Estamos no terceiro paso, primeiros 30 minutos. Neste momento é necesario iniciar os fármacos anestésicos, vale? Midazolam ou propofol, igual, este estudio que vedes aí demostrou a mesma eficacia entre eles, non sobresaliu un sobre o outro, os dous son igual de eficaces e de seguros, e incluso se demostrou a mesma eficacia con respecto a barbitúricos, pero obviamente non teñen as mesmas complicacións derivadas do seu uso. Por eso se recomenda tanto midazolam como propofol, podemos usar calquera dos dous, vale? Esta refractariedade é bastante máis frecuente nos que vedes aí que puxen crisis agudas sintomáticas, vale? Estas crisis son as que son secundarias a unha causa identificable que temporalmente está asociada ás crisis, vale? Non implican enfermedade epiléptica, de feito, se a causa se soluciona a causa, suelen revertir as crisis, e de feito non necesitan tratamento a largo plazo porque non implican enfermedade epiléptica, como vimos, vale? Cal é o objetivo do tratamento cos fármacos anestésicos neste punto? Acordados que estamos no estatus refractario. Pois obviamente o cese das crisis, vale? O que hai que buscar é a supresión máis rápida tanto das crisis clínicas ou electroencefalográficas no caso das non convulsivas, vale? Para isto pois non vamos a necesitar unha monitorización electroencefalográfica, xa sea continua ou seriada, vale? Para confirmar o cese das crisis. Que patrón electroencefalográfico buscamos? Pois a verdad que neste momento non hai evidencia ninguna con respecto a ele. Creo que antes se tendía máis a buscar brote supresión ou supresión total, pero neste momento a evidencia vai en contra un pouquiño, creese que non é necesario buscar eses patróns, porque o que se veu é que a sedación profunda non mellora nin o control das crisis, nin desde logo aumenta os efectos adversos deste estudio que vos poño aquí, vale? Entón non está moi claro, pois que non se vexan descargas, pero o patrón pois non queda claro, vale? Logo, canto tempo mantemos o tratamento con fármacos anestésicos no paciente? Tampouco está claro, vale? Non hai evidencia con respecto ao tempo óptimo. Según a opinión de expertos, o que se recomenda entre 24 e 48 horas, pero xa existen algúns estudios, que pois aquí fai falta profundizar un pouco máis, nos que menor duración a maiores dosis pode ser que sea igual de eficaz e seguro, pero, bueno, ainda se están valorando, vale? Tampouco existe evidencia en como destetar dos fármacos anestésicos. Parece bastante razonable pois, facer un descenso progresivo mediante monitorización electroencefalográfica, vale? Pero si é verdad que non hai claramente evidencia. En caso de que no descenso pois haxa recurrencia, habrá que volver a reiniciar os fármacos ás mesmas dosis que se alcanzou antes o cese das crisis. E aquí puxen como dentro do arsenal terapéutico que xa temos aquí neste punto, pois estaría a ketamina, vale? A ketamina é unha boa opción porque ten un mecanismo de acción diferente a midazolam e propofol, eses ambos son agonistas GABA, e este é un antagonista do receptor NMDA. Entón, pois, tamén se veu que é seguro a dosis elevadas e tamén é útil no caso do estatus refractario. Tradicionalmente tendíase un pouco a iniciar o seu uso e xa en estatus superrefractarios, pero xa tamén hai algúns estudios que demostran que pode ter bastante eficacia e xa estaría algo recomendable pois xa inicialo antes, no caso de estatus refractario. Entón, últimamente pois tendese un pouco máis a usalo xa na situación de refractario, non esperar a superrefractario. E logo, pois, se xa estamos en que non hai ningún tipo de resposta con todo o tratamento que fixemos
e seguimos tendo crisis, xa pasaron máis de 30 minutos do cuarto paso, estamos en situación de estatus superrefractario. Vale. Neste punto hai que volver a plantearse un pouquiño, hai que volver a replantearse o diagnóstico, volver a revisar o tratamento que se puxo, obviamente manter e reforzar as medidas de soporte vital e plantexar xa unhas novas medidas terapéuticas e tamén diagnósticas específicas. Vale. Neste punto tampouco hai evidencia de moitas cousas, como dos fármacos anestésicos. Obviamente hai que seguir mantendo, os midazolam e propofol igual, pode ser necesario uso concomitante de varios e xa estaríamos no que a ketamina demostrouse tamén que pode ser eficaz, non? O uso de barbitúricos, falámoslo antes, non? Inténtase últimamente evitar máis, pero a verdade que o tiopental e o fenobarbital se veu que produce, se consegue con eles unha reducción, un cese das crisis no 80% dos casos. Entón, chegados a este punto, igual hai que valorar o seu uso. E no caso dos axentes inhalados, parece que tamén poden ser, como o soflurano, tamén poden axudar un pouco no control, pero a verdade que a eficacia é limitada, así que frecuentemente están relacionados con efectos adversos. En canto aos fármacos anticomiciales, tampouco hai estudios controlados nesta fase que evidencien que algún sea superior a outro. Os mesmos que vimos antes, levetiracetam, valproico, fenitoína, aquí, chegados a este punto, habrá que valorar asociar outros fármacos, non, como o brivaracetam, o topiramato e o perampanel. Pero, como vos digo, non hai estudios que digan que hai superioridade de uns sobre outros. Logo, se estamos neste punto e sospeitamos unha etioloxía autoinmune, habrá que valorar o inicio de tratamento inmunomodulador. De primeira línea estarían os corticoides, metilprednisolona a dosis de 1 gramo día durante 5 días, inmunoglobulinas a dosis de 0,4 gramos kilo día tamén durante 5 días ou plasmaféresis. E de segunda línea xa teríamos rituximab, tocilizumab ou anakinra. Vale, e logo aquí, se xa todo isto, como vos digo, ten pouca evidencia, pasamos ás cousas que ainda teñen menos evidencia, que é a dieta cetogénica, que si é verdade que en algún estudio se demostrou que axuda un pouco no control das crisis, sobre todo en casos que sean secundarios a enfermedades mitocondriales. E logo outras intervencións que serían hipotermia, terapia de estimulación eléctrica, tratamento electroconvulsivo ou incluso resección quirúrxica cando son zonas moi delimitadas. Pero como ben vos digo, todo isto ao final xa non hai moita evidencia do resto, desto ainda menos. Logo deixei aquí para o final estas outras dúas entidades que son a NORSE e o FIRES, que a NORSE é o estatus epiléptico refractario de nova aparición, que son estatus de novo inicio en pacientes que non son epilépticos, das que non se chega a unha causa nin estructural, nin metabólica, nin tóxica clara, vale? Non hai unha proba diagnóstica que sea específica. O líquido cefalorraquídeo resulta ser inflamatorio con pleocitosis e hiperproteinorraquia, nada característico, e de feito na resonancia cerebral, hasta no 50-70% dos casos non hai alteracións, son alteracións inespecíficas. Vale. E logo a segundo, que é o FIRES, que é o estatus relacionado con unha infección febril, que é unha subcategoría do NORSE, que require para o seu diagnóstico un episodio febril previo, entre 1 e 14 días antes das convulsións, e de feito debe estar ausente a fiebre no momento de inicio das crisis. E un pouco para finalizar, o pronóstico destes pacientes, obviamente, sabes que ten unha elevada mortalidade, máis nos casos refractarios ou superrefractarios, que como vimos pode chegar hasta o 50% de mortalidade. Entre o 20 e o 50% dos pacientes presentan secuelas funcionais a largo prazo, e o pronóstico é moi variable, depende basicamente das cosas que vimos antes, da idade, das comorbilidades previas do paciente, da causa propia do estatus, as agudas, as que vimos antes, as crisis sintomáticas agudas, as toxicometabólicas, as infecciosas e as de orixe desconocida teñen un peor pronóstico, os pacientes epilépticos previos ou que sea desencadenado por unha abstinencia ao alcohol teñen mellor pronóstico. E logo dentro da presentación clínica, o non convulsivo, debido ao retraso que falamos antes do diagnóstico, tamén ten un peor pronóstico global. O risco de epilepsia posterior, os pacientes con un estatus poden chegar a desarrollar epilepsia posterior, incluso refractario ao tratamento, pero si é verdad que a propia recurrencia do estatus é bastante rara. Si poden desarrollar epilepsia, pero non suelen desarrollar estatus posteriores.
Estas son 3 escalas, un pouco así para que sonen os nombres, son escalas pronósticas que nos axudan un poquinho a ver, a predecir a mortalidade. As dúas primeiras son de mortalidade intrahospitalaria e a terceira é mortalidade e tamén pronóstico funcional ao alta. Son a primeira un poquinho máis simple, está moi validada. O que ten en conta as cousas que vimos que influen no pronóstico, a idade, o tipo de crisis, a alteración do nivel de consciencia e a epilepsia previa. A EMS é un poquinho máis completa, pero tamén é de maior complexidade porque mete aquí o electroencefalograma. E logo a ENDIT é sobre todo para pronóstico funcional ao alta, que as variables tamén son un pouco parecidas, non me meto aquí moito que tampouco. Estas son as conclusións un pouco finales, son un pouco as ideas para levar para casa, vale? Obviamente, sabedes que estamos nunha situación dunha emerxencia neurolóxica, ten unha elevada mortalidade, require unha identificación e un control rápidos para evitar o dano neurolóxico irreversible, vale? Comprender a fisiopatoloxía pois é clave para saber en que momento cal é o fármaco axeitado en cada fase, non? As benzodiazepinas, como sabedes, son as de primeira liña, seguidas dos fármacos antiepilépticos non sedantes e logo anestésicos en casos refractarios. Na actualidade non existe evidencia que soporte, como vimos hasta ahora, en cada escalón o uso dun fármaco en concreto. Vides que en cada fase había un pouquiño similitudes entre os fármacos que se podían usar. O que sí ten evidencia é que hai que usar os fármacos as dosis que sean necesarias para o control das crisis, porque a tendencia a infradosificar é, de feito, un dos maiores motivos de que o status se prolongue, a infradosificación de fármacos. E como vimos, o papel primordial do electroencefalograma, vale? A monitorización, xa sea continua ou seriada mediante o electroencefalograma, é fundamental tanto no seguimento como no control e na avaliación da resposta ao tratamento dos pacientes con status, sobre todo no refractario e superrefractario. Esta é unha parte da bibliografía que usei e moitas gracias por estar aquí. É un pouco larga, non? Alguna pregunta, algo que comentar, algo que vos chamase a atención? Gracias. Sí? Gracias. Parecíame bastante densa, sí. Non. Está xa entre, entre no refractariedade xa está. Sí. Non ten demasiada evidencia no status en sí, pero sí se veu que asociado a outros fármacos anestésicos axuda ao control das crisis. O que se veu sobre todo é que é segura, máis que outra cousa. É darlle ao tratamento outro mecanismo de acción, non? Porque cos outros podes asociar midazolam a propofol, pero teñen o mesmo mecanismo de acción, entón coa ketamina asocias outro que igual sí que che axuda nese momento control das crisis, non? Pero sí é verdad que non hai evidencia como tal de dicir en este punto hai que poñela sí ou sí. É como unha opción que hai, pero non son claros en que nivel xa introducilo. Sí que se está vendo que inicialo antes pode axudar no control, pero non hai algo moi de ten que ser aquí sí ou sí, como as benzodiazepinas e o resto de fármacos. Non sabes en que punto estás. A ver, non que eu vise. Revisei varias, o sea, a ILAE é de neurólogos. E logo, sabes, nos sitios non que se fixo hai algunha que mirei de intensive care
ou da Neurocritical Care, pero si é verdad que ali sabes que son neurólogos neurointensivistas, cousas así, que non é como aquí. Entón, parece que nos sitios no que falan que debe haber monitorización continua, a posibilidade, interpretase, o sea, o intúo que debe haber bastante facilidade para eso, porque, por como din, porque tanto tempo con monitorización electroencefalográfica como se fose un electrocardiograma. Esa impresión que a min me dá. Eu creo que para nós é complicado porque nós, de feito, se ingresas ás 4 da tarde, hasta o día seguinte mínimo non tes a posibilidade de eso. Entón eu creo que hai que sí que basar na clínica. As crisis convulsivas é fácil ver cando acaban, pero se acaban e non hai recuperación de consciencia, tens que sospeitar un non convulsivo e tratalo. O non convulsivo trátase como convulsivo, entón tratalo hasta que teñas disponibilidade do electroencefalograma. Entón, complejo aquí, sí, máis complejo. E 2 minutos, de claro, todo en 30 minutos tens que ter resolto, eso non pasa, pero bueno.